11 feridos no incendio dunha vivenda na Coruña. O lume orixinouse de madrugada pola explosión dun patinete eléctrico. Un amplo dispositivo de emerxencias despregouse na zona e mesmo houbo que evacuar os inquilinos dos edificios colindantes. La gente gritaba fuego, un perro saltó. Los bomberos subían la escalera para arriba a altura, rompían los cristales para salir humo. Saúdos, que tal? Boas tardes. O susto foi grande esta madrugada na Coruña. Os 11 feridos foron trasladados ao hospital por inhalación de fume. Xoel Rodríguez. Sí, aconteceu alrededor das 2 desta madrugada neste inmoble que teño xusto detrás de min, un lume que se orixinaba na primeira planta e co fume estendéndose tamén rapidamente pola fachada. Por iso foi necesario, de feito, desaloxar as 24 vivendas deste bloque. Nestes momentos continúa aberta esa investigación, aínda que a principal hipótese apunta á explosión dese patinete eléctrico no primeiro andar. Moitos concellos das 4 provincias galegas restrinxen o consumo da auga. A situación aínda non é de alerta, pero as vilas xa toman medidas. Prohibido regar xardíns, encher piscinas, baldear, lavar o coche, duchas sen auga tamén nas praias. Todos piden facer un uso responsable da auga nun mes onde a poboación se multiplica. Moita xente que non é moi consciente, lava coches na casa, rega as súas cousas. Verán, o tema da auga vai cada mes a peor, vai menos potencia, vai máis baixo. Xa son máis de 70 os falecidos ao tratar de chegar á costa dende Marrocos. Pero o reconto continúa. Ceuta recupera pouco a pouco a normalidade tras a chegada masiva duns 50.000 migrantes o pasado xoves. A maioría xa regresaron ao país veciño, pero outros néganse a abandonar a cidade ceutí. Cambados despide hoxe a festa do Albariño e faino cos novos embaixadores. Nesta ocasión foron nomeados Damas e Cabaleiros, o alcalde de Ribadumia, o embaixador da China en España, a conselleira de Infraestruturas e Vivenda, o ciruxián Diego González Rivas e a presidenta do Celta. Creo sinceramente que os viños, a nosa maneira de facelos, todo o que os rodea, merece a pena e cada vez máis. Comezamos pendentes da situación da auga en Galicia. As escasas chuvias e as elevadas temperaturas das últimas semanas obrigaron a moitos concellos a restringir o consumo de auga. Deste xeito, as medidas proíben regar coa auga da traída, tampouco se poden encher as piscinas, baldear ou lavar o coche. Tamén moitas vilas cortan a suministración das fontes decorativas e das duchas nas praias. Ademais, a meirande parte dos concellos galegos piden que se faga un uso responsable da auga. Concellos costeiros como o de Boiro duplican a súa poboación coa chegada do verán e tamén o consumo de auga. Isto obriga a que moitas localidades teñan que activar medidas preventivas que garantan o abastecemento. A restricción do rego nos xardíns entre as 8 e as 11 da noite, igual co lavado dos patios, ou a decisión de pechar as duchas das praias, son xa novas normas coas que hai que convivir nos últimos veráns. A infraestrutura que temos ahora mismo quédase moi corta para tanta xente que aparece agora nestes meses de verán. Entonces o problema está aí. E hai moita xente que non é moi consciente. Lava coches na casa, rega as súas cousas. A ver, eso tamén. Ahora creo que cerraron as duchas, porque tamén a xente que non se preocupa, dalle, está aí tamén a tirar agua sin motivo. E xa se ve, está todo seco porque non se pode regar. O persoal municipal vixía a existencia de enganches non permitidos e os consumos que se disparan sen xustificación. De momento, os veciños de barrios como o de Cima de Vila, Triñáns ou Cabo de Cruz foron os primeiros en constatar a falta de presión e incluso os cortes. Desde que empezou o verán, o tema da auga vai cada mes a peor. Vai menos potencia, vai máis baixo, incluso nas noites, moitísimas veces quedo sin agua. Queda aínda verán por diante e os concellos que detectan xa a escaseza no servizo advirten que de constatarse un uso irresponsable da auga será preciso adoptar medidas máis restritivas. Restriccións no consumo porque cada vez hai menos auga nos mananciais e, sobre todo, nas presas onde se almacena. O volume da auga embalsada nos encoros galegos presenta a estas alturas do verán un nivel máis baixo que o ano pasado por estas datas. Xoan Pereira.
A situación non é aínda moi preocupante, pero sí que se rexistra un descenso notable no volume de auga embalsada. O nivel dos encoros galegos está agora de media no 70%, son 5 puntos menos que a estas alturas do ano pasado. Na última semana a cantidade de auga embalsada baixou un 1,5%, a situación varía iso sí por provincias e por encoros. Na demarcación de Galicia Costa, por exemplo, a capacidade está agora no 64%, mentres que na provincia de Ourense o nivel é do 75%. Despois de tantas semanas en apenas chover, co consumo a alza polo aumento da poboación turística, sobre todo as reservas de auga resíntense. Neste encoro de Eiras que fornece a cidade de Vigo, o nivel baixou nunha semana 1 hectómetro cúbico, o que supón o que consumen os fogares vigueses no prazo dun mes. Con todo, o nivel actual é do 77%, 7 puntos por riba da media galega. Tras 2 meses de temperaturas moi elevadas e sen gota de auga, esta semana, iso si, albíscanse algúns cambios. A partir de mañá regresan as nubes, sobre todo nas provincias atlánticas. Vai refrescar e hai altas probabilidades de que chova. Visitarános un par de borrascas. Galicia aprobou esta semana o seu teito de gasto para 2027, o primeiro paso para avanzar na tramitación das contas do próximo ano. A Xunta contrapón a estabilidade financeira da comunidade coa situación de España, cun goberno que segue prorrogando orzamentos. Alfonso Rueda di que ter contas permite seguir atendendo problemas dos cidadáns como da vivenda. Estimular la vivienda con ayudas a promotores y a cooperativas para que hagan vivienda en régimen de colaboración público-privada, meter 10.000 personas más en el sistema de dependencia. Rebajas fiscales, lo mismo. No vamos a suprimir ninguna de las que hemos ido metiendo estos años y a mí me gustaría introducir alguna más. Comeza agosto, moitos destinos turísticos, os seus hotéis encadean entradas e saídas de viaxeiros que gozan os que entran das súas vacacións e os que se marchan emprenden pois o camiño de regreso. Sí, comeza unha das fins de semana con maior movimento do verán. Son moitos os turistas que chegan estes días a hotéis e destinos turísticos, mentres outros fan as maletas para volver a casa despois das vacacións. Un ir e vir de viaxeiros que se deixa notar nas rúas, nos aloxamentos e tamén nos principais puntos de entrada e saída das cidades. Primeira fin de semana de agosto e o movimento de viaxeiros non cesa. Grazas, Laura Álvarez. Pois para facer unha escapada e aproveitar o tempo de lecer é pro que moitos están pensando nos vindeiros meses pedir un préstamo. Mais da metade das persoas que van solicitar un crédito usano pensando nas vacacións e viaxar. En segundo lugar estaría a compra dun coche, despois os estudos e algúns tamén pensan no que queda de ano en facer algunha reforma na casa. Unha opción máis accesible para que igual non é preciso pedir cartos é o campismo, que volve a estar en auxe. Aumentan as estancias e permite aloxarse coa familia nunha contorna natural. Aloxarse con toda a familia en caravana, en tenda de campaña ou nun bungalow son as opcións que ofrece o campismo e que cada vez máis a xente escolle para as súas vacacións. Te permite, bueno, pues un poco recoger rápidamente y trasladarte a lugares donde a lo mejor no hay un hotel que te ofrezca el paisaje o el encuentro con la naturaleza que tiene un camping. Hemos notado muchísimo ya la afluencia, sobre todo de autocaravanas, muchísimas de ellas, y muchas campers de coches, y muchísimos. Y cada vez menos tiendas de campaña, eso sí es verdad. Pero la afluencia de gente sale siempre, siempre aparece. A vantaxe económica é importante xa que é posible por un custo reducido hospedar un grupo numeroso de persoas. Esto no es un hotel, aquí tenemos una tarifa ahora mismo en temporada alta de una noche, 2 personas, 38 euros con la corriente incluida. Permite ademais facer vida cotiá en plena natureza. Hotel no me gusta hotel. Me gusta aquí en la Calniza, está muy bonito para mí y la familia también. Como padres de familia preferimos este tipo de alojamiento porque es mucho más amable para los niños, que socializan más rápidamente, están en contacto con la naturaleza. Es un turismo mucho más sostenible que el de la masificación de los hoteles o los apartamentos. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, no último ano multiplicáronse por 4 as pernoitas nos campings galegos, que atraen viaxeiros nacionais e estranxeiros na procura tamén dun refuxio climático.
Tienes rusos, tienes madrileños, valencianos, mucho francés también viene a este camping también. Es que hay gente de todos lados de España, te digo, sobre todo mucha gente del sur, buscando la temperatura. Xunto aos atractivos naturais do espazo onde se asentan, os campings amplían instalacións e servizos para que as vacacións sexan completas e confortables. Durante o verán, a poboación dos concellos máis turísticos multiplícase con un importante impacto económico, pero tamén con novos retos para os servizos e para o día a día da veciñanza. Comprobámoslo en Miño. Miño é un deses lugares aos que sempre queres regresar. Viñemos cando a pandemia, gustounos moito a zona e desde aquela vemos todos os anos. Dese autopista aquí ao lado, a praia, dese moitas zonas verdes, jolín, es que tes todo. El entorno es muy bonito, el paisaje te embruja, la playa es maravillosa y luego la gente son muy abierta y muy hospitalaria. É o destino habitual de vacacións para moitas familias que teñen aquí unha segunda residencia e que contribúen a multiplicar no verán unha poboación que o resto do ano apenas supera os 7.000 habitantes. Triplícase isto de xente, iso é o que pasa. Agosto comezou cunha ocupación hostaleira próxima ao 100%. Nos estamos completos e temos cheo toda a semana hasta fin de semana, ata o día do eclipse, está todo cheo. As expectativas son boas, aquí o mes de agosto sempre, e ademais se acompaña o tempo, pois ainda mellor. Casas e hotéis completos que traen consigo algúns contratempos no día a día da vila. O maior problema é o mellor esperar un pouco máis no súper, pero sobre todo aparcar. Reforzamos a plantilla porque non somos nin a mitad en inverno, hai moito aumento de traballo, igual pasamos de 10 carros de mercancía a 30 e pico, fruta pasa o mesmo. Teño que vir ao súper e xa non vou aquí ao súper, que vou a Betanzos ou vou a Ferrol directamente. Porque outro día vin aquí, quería vir a Gadis e tuve que dar polo menos 6 voltas para aparcar arriba de todo, que para levar a compra. Pero bueno, hai que aceptar esas cousas, a xente sale normal. Son inconvenientes que en Miño en xeral aceptan cun sorriso, sabedores da importancia do turismo na comarca e de que en setembro volverán recuperar a calma. Máis cousas. Un incendio obrigou a desaloxar esta madrugada un edificio na Coruña. Os equipos desplazados ate o lugar tiveron que atender varias persoas por inhalación de fume. Xoel Rodríguez está ali en directo, ten máis datos. Si, das 11 persoas en concreto que foi necesario atender, David, 2 foron derivadas á unidade de queimados do Choac con feridas de diversa consideración e tamén por inhalación de fume, e outras 9 foron atendidas na unidade de observación de urxencias do mesmo hospital. Todo aconteceu alrededor das 2 da madrugada neste punto no que nos atopamos na rúa Nicomedes Pastor Díaz, no bloque número 15, un lume que se orixinaba na primeira planta con lapas que destruíron por completo ese andar e con fume estendéndose tamén rapidamente por toda a fachada, o que obrigou os bombeiros a desaloxar as 24 vivendas que compoñen este inmoble. Arredor da 1 da tarde tamén tiñan que volver ata aquí os bombeiros precisamente para refrescar o interior desa vivenda. Algúns dos veciños das plantas superiores, iso sí, xa poideron volver durante as últimas horas. Nestes momentos continúa aberta unha investigación, malia que a principal hipótese apunta á explosión dun patinete eléctrico, un lume este tamén que xerou grande expectación durante esta mañá aquí nas rúas da Coruña. Aínda que o intenso fume obrigou a evacuar o edificio, os veciños puideron volver ás súas casas ao redor das 6 da mañá cando os bombeiros deron por finalizados os labores de extinción e de ventilación. Regresaron todos agás os inquilinos deste primeiro piso, inhabitable debido aos danos causados por un incendio que, segundo as investigacións iniciais, foi provocado por un fallo nun patinete eléctrico. A la 1:30 de la mañana escuché a los vecinos gritando, pidiendo que no se acercaran y a otros que por favor se apartaran. Y en lo que me asomé a la ventana de aquí, vivo a 3 edificios, ya estaban los camiones de bomberos, la policía y las ambulancias tomando el control de la situación de una manera muy efectiva porque llegaron bastante rápido y sofocaron el incendio y bueno y le dieron contención y apoyo a todos los inquilinos y a los vecinos del edificio. 11 persoas necesitaron asistencia médica, 9 foron finalmente trasladadas ao Complexo Universitario da Coruña con queimaduras leves e síntomas de intoxicación por inhalación de fume. De las 2:30 de la madrugada hasta las 5. Los bomberos subían la escalera para arriba a altura, rompieron cristales para salir humo. Policía, bombero, ambulancia,
La gente gritaba fuego, un perro saltó. Despois dunha noite infernal, algúns veciños limpaban as zonas comuns do edificio. Tamén avaliaban os danos na carnicería situada no baixo. Os propietarios avisáronos do incendio pasadas as 2 da madrugada. Y al llegar aquí, bueno, ya vimos el humo que había, llamas ya estaban apagadas y tuvimos acceso en la tienda sobre las 4 de la mañana, es cuando nos dejaron entrar y está, bueno, todo con agua. Contra o mediodía, os bombeiros volveron intervir por unha posible reactivación do lume. Tras as comprobacións pertinentes, regresaron ao parque. Fíxense agora nestas imaxes, son na avenida Alfonso Molina da Coruña. Descoñécense as causas polas que comezou a arder ese coche cando circulaba por unha das principais estradas da cidade. O incendio orixinou longas ringreiras ata que os bombeiros sufocaron as lapas. Ben, imos falar agora da situación do xabaril en Galicia que comeza a producir serios problemas tanto nas estradas como tamén no campo. O sector agrícola cifra as perdas nuns 12 millóns de euros ao ano, por iso están xa en vigor a emerxencia cinexética temporal para tentar controlar a poboación desta especie. Ata dentro dun ano poderase cazar sen límite. Son os estragos que fixeron os xabarís nesta leira de millo no lugar de Palio, no concello de Lalín. É un terreo de media hectárea que abastece de forraxe a esta explotación leiteira. Por o que vemos, pois fixe unha auténtica desfeita. O 50% está estragado. Nós, como gandeiros e gandeiras, non somos capaces de afrontar exclusivamente os daños que está causando esta plaga. Contemplar o pago dos daños a quen sufre os perxuicios, porque hoxe sementar millo costa moito diñeiro. Os cazadores da zona detectaron varias mandas de porcos bravos nos montes de arredor. Desde este venres está activa a emerxencia cinexética declarada pola Xunta en toda Galicia debido aos danos causados polos xabarís. Durante un ano poderánse cazar sen límite de exemplares. Ten que empezar a facerse batidas. Aínda non se fixeron, onte viñeron exclusivamente cos cas. Pero a idea ten que ser esa, porque non sei se hai outros modos de controlar esta especie. Segundo di o gandeiro afectado, ademais das perdas económicas, hai unha preocupación engadida, as repercusións sanitarias que a sobrepoboación de xabarís pode ter nas súas granxas. O que máis tememos é que traigan enfermedades. Eu creo que é moi importante que a Xunta ou a Consellería de Medio Rural de todos os animais que a sociedade de caza pois vayan batendo e vayan matando, que se faga tamén analíticas, por exemplo, de tuberculosis ou de peste porcina africana. O propietario da explotación colocou este pastor eléctrico que polo momento evitou que os xabarís volveran entrar na súa leira. Imos agora ata Cambados, que hoxe despide a súa edición número 74 da Festa do Albariño. O prato forte da xornada de hoxe foi o capítulo Serenísimo, onde se nomean os novos embaixadores deste viño. Nesta ocasión foron nomeados damas e cabaleiros, o alcalde de Ribadumia, o embaixador da China en España, a conselleira de Infraestructuras e Vivenda, o cirurxián Diego González Rivas e a presidenta do Celta. O presidente da Xunta participou no acto e puxo en valor a calidade dos caldos galegos. Rueda destacou o peso do sector vitivinícola na economía de Galicia. Galicia necesita cousas das que presumir, e as temos. E a xente que cada vez é máis exixente, cada vez é máis selectiva, agradece e aposta por aquilo que cree que vale a pena. E creo sinceramente que os viños, a nosa maneira de facelos, todo o que os rodea, merece a pena e cada vez máis. Pois a Festa do Albariño é, sen dúbida, unha das celebracións do viño máis importantes do verán. A festa é todo un reclamo turístico e tamén económico. Iria Soengas. Así é, xa está de saber que bo ambiente hai aínda desta hora no último de 5 días de festa en que protagonista foi o mellor embaixador de Cambados en xeral das Rías Baixas, o viño Albariño. Milleiros de persoas ateigaron e ateigan adinda a día doxe a vila, pero o tirón da festa tamén se deixa sentir na hostalería de toda a comarca. Veñen dende toda a xeografía galega, tamén outros puntos de España, sobre todo para gozar dos mellores caldos aquí nesta zona das casetas, pero tamén das verbenas e concertos como os de Mondra ou de Ningures. En esta última xornada tampouco vai a faltar a música, que comezará a soar a eso das 5 da tarde e ata a medianoite, cando un espectáculo pirotécnico lle porá o ramo a que a festa do viño máis antiga e multitudinaria de Galicia. Que venimos desde Barcelona pues para probar el vino del Albariño y algunos otros más.
que es una maravilla esto de Galicia, Moi ben, yo ya veño moitos anos vindo e no momento non fallo. Un montón de anos vindo e nos encanta porque hai moito ambiente, o viño está excelente, a atención é de maravilla. Tomar uns viños e pasar o día. O que me gusta da festa é compartir, aparte de probar os viños novos que aproveitamos sempre a ocasión, é compartir. Unha xornada máis, seguimos de preto a situación en Ceuta. As barreiras de contención situadas onte na fronteira xa están plenamente operativas e a cidade tenta volver á normalidade. Marcos Sueiro. Que tal, David? Normalidade que se resiste a reaparecer. A chegada dos inmigrantes ilegais lóxicamente provocou unha fonda ferida nesta cidade mestiza que tardará en cicatrizar. Cando percorremos por certo Ceuta, os testemunhos dos veciños coinciden ao confesar o medo que teñen no corpo. En barrios como o Príncipe, moi coñecido no resto de España, non durmiron onte pola noite e fora das murallas hai migrantes en grupos que inquietan tamén a veciñanza. Os datos oficiais, como estamos contando, seguen sumando o número de falecidos e os expedientes tamén de retorno seguen acumulándose sen resolverse. Hoxe, por certo, o xornal El Español publica que axentes da intelixencia marroquí ían con inmigrantes para entrar en España. Ían mesturados, eran axentes da intelixencia do Reino de Marrocos, mentres o Reino de Marrocos garda silencio. E hoxe tamén nos quedamos cando veña, por exemplo, da Virxe de África, que se celebra aquí estes días, e moi preto, en Tetuán, unha cidade moi próxima a Ceuta, os misioneiros franciscanos festexan o Día do Perdón de Asís. África, como ven todos vostedes, é unha suma, é mestiza. A fronteira entre Marrocos e Ceuta vai recuperando a normalidade tras a entrada masiva de inmigrantes ilegais nos últimos días. Aunque soy consciente de que queda mucho camino por recorrer, ya podemos decir que la ciudad ahora no tiene nada que ver con las primeras 24 horas. A primeira hora desta mañá, un grupo dunha decena de persoas intentou traspasar a fronteira do Tarajal a nado, pero foron interceptados polo exército. Con todo, polas rúas da cidade autónoma aínda poden verse grupos de mozos marroquís que espertan a inquedanza dos cidadáns ceutís. Tenemos que salir a comprar, a beber agua, a comprar... Y ayer las gasolineras ni nos vendían ni agua siquiera. Esto no se puede, esto parece una película de miedo. No es por nada, es porque los altercados, la gente tiene miedo, quieren comer, ahora mismo se han abalanzado sobre unos clientes que han salido con el carro y le han estado quitando cosas. Y nos quedamos sin agua, nos quedamos sin pan, tuvimos que pedir un montón de veces pan a la panadería. Apenas nos queda mercancía, vaya. Segundo os cálculos das forzas e corpos de seguridade do Estado, alrededor de 73.500 inmigrantes emprenderon o camiño de volta a Marrocos. Algúns mesmo entraron e saíron de España en máis dunha ocasión. Tanto o exército como a policía local están realizando batidas por diferentes zonas da cidade onde estableceron asentamentos ilegais. No hay comida, no hay tabaco, nosotros no somos criminales, somos clandestinos. ¿Por qué? ¿Por qué? O balance provisional de falecidos é de 72, aínda que a Asociación Unificada de Gardas Civís o eleva a máis dun 100. O número de inmigrantes que recibiu asistencia sanitaria supera o milleiro. Feijóo mantivo a primeira hora da mañá unha reunión en Ceuta con representantes dos sindicatos policiais. Tamén acudiu ao santuario da Virxe de África, patroa da cidade. En declaracións a galega, o presidente do PP reclama responsabilidades ao goberno pola crise migratoria e alerta do efecto chamada. Feijóo lamenta o ridículo que ao seu xuízo fixo España a nivel internacional por mor dun presidente que cualifica como frívolo. Saber exactamente que pasou, por que pasou, cales son os responsables e o papel do goberno de España, o papel ridículo que fixemos dende o punto de vista internacional e esta tripla causa, ¿no? Unha falta de política migratoria, un fracaso na política de seguridade e un fracaso na política exterior. A política de inmigración é a política da gran chamada que se está facendo ás mafias, aos inmigrantes, dicindo que isto é fácil, que si entras en España, ao cabo de pouco tempo vas a ser regularizado. Tamén sobre Ceuta, o Papa di seguir con preocupación a alarmante situación. León XIV confía en que se poidan atopar solucións de paz, estabilidade e xustiza á crise migratoria. Sigo con preocupación la alarmante situación en Ceuta, pidiendo a Dios, por medio de la intercesión de nuestro Señor de África,
que se puedan encontrar soluciones de paz, de estabilidad y de justicia. Dous turistas españois morreron no Perú nun accidente de avioneta no que tamén faleceron outras 11 persoas. Investigan as causas do accidente no que non sobreviviu ninguén. Era unha excursión turística que os levaba a sobrevoar as famosas liñas de Nazca. Primero, lamentar profundamente este accidente. El ministro de Transportes está haciendo la investigación correspondiente y el canciller está comunicando a los consulados de los ciudadanos extranjeros que han perdido su vida. Sí, se está evaluando la suspensión temporal de este aeropuerto. Morren 5 persoas no incendio dun ferry con máis de 200 pasaxeiros en Indonesia. O barco navegaba a Makassar cando se orixinou un lume que se propagou a boa parte da embarcación. Os accidentes marítimos son frecuentes nesta rexión. E non quitamos a ollada dos lumes, máxima vixilancia ante a reavivación de varios focos nos incendios de Zamora, Ávila e Castellón. Os bombeiros continúan cos traballos de estabilización dos lumes que se rexistran dende hai varios días. A EMET advirte que o risco de incendio segue a ser máximo este domingo en toda a península. As hectáreas calcinadas xa son case de 190.000. O incendio forestal de Fermoselle en Zamora segue activo. Na tarde do sábado reactivábase nun dos puntos, pero está xa estabilizado. Este é o quinto incendio maior do verán en España en superficie queimada con 11.134 hectáreas. En Cáceres, o incendio declarado este sábado na localidade de Casas de Millán segue activo, pero foi perdendo forza e está en vías de estabilización tras unha noite de traballos en descanso pros equipos de extinción. Co 70% perimetrado, as 800 persoas evacuadas poden xa volver ás súas casas, aínda que deberán quedar confinadas. Hai unhas 1.500 hectáreas e 20 kilómetros de perímetro de superficie afectada. La noche ha sido muy dura y a partir de las 3:30 aproximadamente el viento calmó. Eso permitió atacar el incendio y cortarlo en la cabeza, que se dirigía hacia Serradilla y hacia el Parque Nacional de Monfragüe. Por tanto, nos preocupaba mucho esta cuestión, pero afortunadamente a partir de las 4 de la mañana se pudo cortar la progresión del incendio, que además avanzaba muy rápido por ese viento. O lume forestal da Serra Oeste da Comunidade de Madrid non rexistrou reactivacións durante a noite e continúa en situación operativa 2 do Plan Especial de Protección Civil de Emerxencias por Incendios Forestais. Durante a madrugada traballaron na zona 20 dotacións terrestres de bombeiros da Comunidade de Madrid, bombeiros e axentes forestais, xunto a unha sección da Unidade Militar de Emerxencias que desenvolveron labores de vixilancia e arrefriaron o perímetro. En Castela-A Mancha, o Servizo de Prevención e Extinción de Incendios Forestais rebaixou a pasada noite a situación operativa a nivel 0, o máis baixo e sen risco para a poboación, o incendio forestal declarado en Puebla de Don Rodrigo, en Ciudad Real. A pesar de mellorar as condicións na zona, o operativo mantén sobre o terreo 20 medios terrestres e 118 efectivos, entre brigadas forestais e axentes medioambientais. En Cataluña, os bombeiros da Generalitat traballan este domingo no lume do municipio de Vilaller, en Lleida. Traballan 5 medios aéreos e grupos de actuacións forestais. Actualmente, as lapas céntranse en barrancos con moita pendente. As altas temperaturas non só afectan a nosa saúde, senón que tamén poden modificar o efecto de algúns medicamentos. Ollo, durante unha vaga de calor, por exemplo, a deshidratación e a baixada da tensión poden incrementar os riscos, especialmente entre as persoas maiores. Os médicos danos algúns consellos, atendan. As vagas de calor non só elevan as temperaturas, tamén poden afectar a nosa saúde e aumentar os efectos adversos de algúns medicamentos. A deshidratación, a hipotensión ou os problemas renais son algúns dos riscos, especialmente para nenos, embarazadas e persoas maiores. Ademais, entre os tratamentos que requiren especial atención están algúns antipsicóticos e outros fármacos utilizados habitualmente por pacientes con patoloxías crónicas. Ciertos medicamentos pueden agravar los efectos de la ola de calor por distintos mecanismos. Por ejemplo, el litio, la fluoxetina, el haloperidol, la quetiapina son algunos ejemplos. Con todo, advirten.
En ningún caso se recomienda suspender o interrumpir el tratamiento. Siempre hai que consultar con el especialista e nunca automedicarse. Os antibióticos son outro dos grupos de fármacos que requiren especial atención durante o verán. En verano producen a veces fototoxicidad, entonces hay que pensar que si tomamos un determinado antibiótico nos puede producir, aparte de reacciones cutáneas, también a veces una tendencia a la diarrea o alteración del hábito intestinal. Beber é especialmente importante durante os episodios de calor, sobre todo en pacientes con hipertensión, diabetes ou insuficiencia cardíaca, para evitar non só deshidratarse, senón tamén a hipotensión e os mareos. En verano tendemos a beber menos muchas veces porque nos olvidamos. Entonces es muy importante la hidratación para tener ese ciclo del medicamento y mantener la función renal dentro de los rangos adecuados. Ademais, lembran que ante as altas temperaturas hai que controlar os posibles síntomas e consultar sempre cos profesionais sanitarios para evitar complicacións. Agosto é un dos meses favoritos para os peregrinos que fan o camiño. E cando moitos teñen as vacacións e aproveitan para visitar Santiago. A calor non lle é un inconvinte. A calor fai que atopemos poucos peregrinos porque o sol é forte e complica a camiñada. Unha muller de Taiwán que percorre a vía francesa xunto cunha amiga asegura que estalles a resultar física e mentalmente desafiante debido ás bochas. Temos moita dor, di, pero nos encanta. A paisaxe é genial e a xente moi amable. Recén chegada a un albergue de Sarria, atopamos a unha peregrina de Costa Rica. Siempre he tenido la inquietud y he visto las películas y quería hacerlo. Bueno o malo, el clima es el tiempo que tengo y lo quiero hacer. De Sarria parten boa parte dos peregrinos. En 5 etapas chegan a Santiago. Para os que teñen poucos días libres é a mellor opción. Imagino que a maioría da xente ten as vacacións en agosto, entonces nunca influiu. Pasa que este ano, o mellor a calor, se sigue sendo como julio, foi bastante fuerte, pero bueno, pensamos que eso non vai desanimar a xente. A Germán e a Maranta non lles queda outra que convivir coa calor. Venimos de Madrid de unha ola de calor, nos hemos bajado del coche y nos hemos querido morir, pero bueno, hay que caminar y es cuando se puede en esta semana, pues allá vamos. Seramos conscientes, pero era otro factor más que teníamos que sufrir en el camino y bueno, al final por la disponibilidad son las fechas elegidas. O caso é gozar dun bo camiño. O ano pasado, setembro, foi o mes con máis peregrinos, seguido de agosto. Ben, pois, cando son case as 3 da tarde, por suposto, neste telexornal non perdemos unha boa festa e hoxe, 2 de agosto, temos que facer parada en Catoira. Ali os vikingos xa tomaron a vila, Xavier Santos. Sí, 65 edición xa desta romaría vikinga de Catoira. Xa tivo lugar o desembarco hai apenas unha hora e media e desta maneira chegaron os vikingos á zona para asaltar as Torres do Oeste. Foi un ataque moi interesante, pero o que chega agora é a festa e tamén a diversión, porque xa están aquí as outras embarcacións, as que trae a xente coa súa alegría, e agora o que queda é desfrutar ao longo do día de algunhas actividades como a feira medieval ou os concertos que vai haber esta noite. E mañá, ademais, estará o desembarco vikinguiño para os máis pequenos. Vemos así da casa e paramos na gasolinera, miráronos un pouco raro, pero entenderon que vivimos para Catoira, o sea que todo ben. Totalmente diferente, o sea, esto es más exclusivamente vikinga y bueno, es algo diferente, pues un desembarco y bueno, luego toda la parafernalia, ¿no? del vino. Venimos a celebrar, a encontrarnos todos juntos aquí en un ambiente festivo vikingo y lúdicamente y disfrutamos. Pois imos agora de oeste a leste, porque en Ourol están mirando cara ao seu pasado esta fin de semana. Fixen a vista na época da migración, cando moitas persoas tiveron que marchar por falta de prosperidade na súa terra. Querías ir detrás de mí. Nada mellor que un autobús de época para desplazarse a coñecer o legado indiano de Ourol.
Queremos que nos acompañen a facer unha viaxe por un recorrido selecto de distintas casas da impronta indiana de Urgel. Nun percorrido de alrededor dunha hora, anímase a coñecer a historia destas edificacións. Eran unhas casas moi diferentes, siguen sendo, do que había por aquí pola zona, porque a idea era marcar precisamente o éxito que conseguiran neste caso unha vez volveran da emigración, non? O sea, era a volta con cartos neste caso e tendo triunfado, daquela había que mostralo, claro. De Urol partiron moitos veciños que deixaron a súa pegada tamén en institucións. Les construían en cada parroquia donde creían que era moi necesario a educación de nenos e nenos, sobre todo para que non sufrisen e pasasen as penurias que eles tiveron que vivir cando se foron de aquí. O percorrido turístico inclúe a visita a 17 enclaves que para moitos visitantes son todo un descubrimento. He visto siempre pasar las casas indianas y he pensado que era una oportunidad única para conocer la historia. Me han convencido de venir y me alegro mucho de aprender un poco cada vez que vea las casas, un poco de qué va la historia. Y la verdad es que se aprecia mucho cómo lo cuentan, se han metido mucho en el carácter y es una experiencia que yo creo que es muy bonita. Me ha encantado y la guagua es muy chula y nunca la había visto. As visitas organizadas polo Concello de Urol realízanse desde hai 5 anos e cada vez contan con máis demanda. Xa hai 9 concursantes na final de Talentos Extraordinarios. Esta noite a Televisión de Galicia busca máis talentos nun novo programa. ¡Bienvenidos todos ao cabaret! Cada vez queda menos e o noso xurado terá que poñerse máis estrito ca nunca. Espera unha difícil escolla. Paso, non pode ser, claro, é que é criminal. El número era la energía que tenéis, Dende incribles ritmos chegados de Portugal ata un home que parece que tragou un altofalante, pasando por bailes tan diferentes como sorprendentes. Hoxe ás 22 horas na Televisión de Galicia. E antes xa saben que teñen cita nesta casa co Tarde Piaches. Imos ver que teñen preparado. Hola, Silvia. Hola, David. Pois temos moitas cousas, pero entre elas, unha que non sei se David algunha vez pasouche ter dor nas mans de tanto argallar co teléfono móvil. Porque estás dentro das redes sociais ou porque estás a falar. Bueno, hoxe a nosa adestradora Virginia Torres falará dos exercicios necesarios para evitar esas dores e tamén falaremos de algo importante. O emprego dos teléfonos móviles é un hábito saudable ou estás a convertir agora nunha auténtica adicción? Bueno, pois xa saben, despois do tempo, en Tarde Piaches. Que interesante, moitas grazas, Silvia, e que importante desconectar deste aparello do teléfono móvil. Ben, ata aquí este telexornal, moitísimas grazas por estaren aí un domingo máis. Quedan agora con toda a información deportiva e con todo o fútbol, Óscar, de pretemporada. Sí, señor, David, porque veremos moitos goles deste verán, entre eles os do partido do Deportivo. O equipo coruñés empatou a 2 ante o San Pauli en Hamburgo no seu cuarto encontro de preparación. Nuns minutos repasamos toda a actualidade deportiva deste domingo. Enseguida volvemos.